Enteiro, incluso os comentarios de despois. Ningún interesante, o sea, é o mismo de sempre. Non hai variación, nin din cousas novas, nin máis ou menos é o mismo. Parece que o Rivera, que parece que saleu un pouco máis airoso, o presidente que empezou mal e despois foi mellorando. Eu prefiero os debates que anden cas propagandas e cos coches e con todo eso pola calle. Estive ben, faláronse de cuestións importantes para o país e, bueno, en xeral vin os candidatos un pouco nerviosos, a verdad. Sobre todo ao principio, a medida que iba pasando o tempo, pois bueno, se iban estabilizando un pouquiño, pero sí que é verdade que o nerviosismo era latente ao principio. É difícil, non, señalar un ganador, porque tratábase dun debate a catro, pero, bueno, sí que é verdade que a sobriedade se podía notar máis en algúns que en outros, e tamén o nerviosismo do que falaba antes, pois, sobre todo, ao principio. Bueno, hubo un pouco de todo, non? Hubo esa tensión, sobre todo por o tema de conflito de Cataluña. Porque esa película non me vai. Non lle gusta ver os debates? No. Pero non nos veu nunca ou é agora? Non, nunca o vi. A mí me gusta porque desde que tenemos democracia me encanta que aquí todo se debata, aunque se digan barbaridades. É a televisión española, é a televisión estatal, moi encorchetado todo. O sea, todo moi medido, demasiado medido. Bueno, nos debates todos o sabemos, que non se gana, se perde. A mí me gustou o Pablo Iglesias, que falou moi ben e falou pous seus. Teatreiro foi o de Ciudadanos, bastante teatreiro, como dicía Pablo Iglesias, non vimos aquí como rapaces pequenos a pasarnos cromos ni nada. O presidente, bueno, tiña que facer a súa labor, e que si se rompeu os esquemas por a agresividade que tuvo hasta ahora, foi Casado. Que os asesores lle dixeron, oye, cálmate e máis tranquilo. Está ben, é certo que o formato este con varios partidos a veces parece un pouco encorsetado, non? E non se interpelan moito, parece que moitas veces van ali soltar o seu discurso máis que outra cousa. Creo que estiveron todos correctos, bastante ben, máis ou menos co seu discurso. Vin a Rivera moi agresivo, quizáis, bueno, a intervención final, non? Esto do silencio, cosas así, intentar teatralizar a veces un pouco demais, que quizáis foi o que se me fixo máis raro.